Os máis pequenos e pequenas dos concellos de Pollo, Meis, Sanxenxo e Meaño gozaron dunha xornada entretida e educativa grazas á visita do apalpador. A tradicional personaxe galega percorreu os 4 concellos contando historias e xogando cos nenos e nenas. Pois estamos vendo o apalpador, escuchando canciones de apalpador e muchas canciones, e tamén estamos aprendiendo muchas cosas de él. Pois estamos vendo unha actuación sobre o apalpador, cantando, bailando e muchas cosas. Coas súas historias e cancións, o apalpador busca que os máis pequenos aprendan a historia de Galicia, coñezan a súa contorna e aprendan a comer mellor. Reivindicando eso, pois a cultura tradicional, reivindicando que nos chamamos o Amazon galego, que eran as mulleres que levaban a cestola na cachola, traendo os alimentos sans, e sempre promovendo que lle digo aos nenos, cada un se toca a súa barriga, e lle digolles así: apalpa barriga son, apalpo barriga coa miña man, e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moito zumiño, leite das gandeiras galegas, moito peixe da ría. E os máis pequenos demostraron que quedaron coa lección aprendida. Que las personas que comen san deben comer tamén castañas. Trae castañas, que aos niños que se portan ben e comen san. Cantar e bailar. Que comamos comida san e non preparada. Hai que comer sano. A comer sano e que é mellor ler un libro que ver la tele. O apalpador, por iniciativa da Deputación de Pontevedra, está percorrendo os concellos da provincia, xunto cos seus compañeiros o Pandigueiro e o Bardo Abelardo, para compartir as súas historias cos nenos e nenas. A súa viaxe continuará ata o 4 de xaneiro. Pía páxaro, ser ou non ser, contaminar ou non contaminar, tirar lixo, reciclar, ler libros ou ser youtubers, ter futuro ou non ter futuro, esa é a cuestión.